compañeiras. Compañeiras e compañeiros, moi bo día a todas e a todos. Estamos acostumados a escoitar, cando se achegan comicios eleitorais, frases do tipo estas eleccións son importantes. E, sen dúbida, todas as eleccións son importantes. Pero estas xerais do 20 de novembro cumpren un papel decisivo. Sabemos, e aos feitos me remito, que cando o Bloque Nacionalista Galego está no Parlamento Español, Galiza está na primeira orde do debate político do Estado. E así se fixo dende o 96 e se seguirá facendo na mentras o nacionalismo estexa en Madrid. Históricamente, o noso país sufriu e segue a sufrir ataques no tocante ao noso autogoberno. Ataques que non só se encargan de negar a nosa existencia como nación, senón que tamén tratan de limitar o noso xa pequeno marco autonómico. Os galegos e as galegas temos o dereito a decidir por nós mesmos o noso futuro, sen pedirlle permiso a ninguén. O Bloque Nacionalista Galego ven reclamando un maior teito competencial e unha maior responsabilidade para tratarmos os asuntos nosos. O noso camiño para avanzar no autogoberno pasa por unha reforma da Constitución, unha reforma que recoñeza o carácter plurinacional do Estado español, unha reforma que contemple o dereito de Galiza a autodeterminarse políticamente. Tamén é importante falar de diversidade política, de diversidade lingüística e de diversidade cultural. Vemos como xa nestes 30 anos de cooficialidade da nosa lingua observamos como os poderes públicos gobernantes no Estado español lle fixeron desleixo total a ela. O Bloque Nacionalista Galego desenvolverá unha activa política lingüística no camiño de garantir o cumprimento da Carta Europea de Linguas Regionais e Minoritarias. Do mesmo xeito, tamén reclamaremos o compromiso por parte do Estado de garantir a atención en galego perante das súas administracións e o respeito á nosa toponimia propia. Compañeiras e compañeiros, no eido cultural, o Bloque Nacionalista Galego traballará para simplificar as estruturas administrativas no ámbito cultural coa transferencia ao noso país dos servizos e medios. O noso país, as comunidades autónomas que temos unha cultura nacional diferenciada e que se lle metan na cabeza, somos nación, gústelles ou non. Amigas e amigos, aínda que todas as galegas e os galegos saben perfeitamente que unha forza como o Bloque Nacionalista Galego que só se debe a Galiza e ao pobo galego é quen de antepor os intereses do país por riba de todo, aínda que o saben perfeitamente, é importante que o remarquemos, que o comentamos, que convenzcamos para que o vindeiro 20 de novembro o Bloque Nacionalista Galego sexa decisivo en Madrid. Por Galiza, forza e adiante.